O presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, destacou hoxe que Galicia será a primeira autonomía en ter unha lei de impulso demográfico que destinará 800 millóns anuais para facer da comunidade o mellor lugar para as familias. Na rolda de prensa do Consello, aseverou que é produto dun proceso de reflexión e diálogo e suporá un marco para as iniciativas demográficas nesta década. O presidente do Goberno galego, Alberto Núñez Feijóo, destacou hoxe que Galicia será a primeira autonomía en ter unha lei de impulso demográfico que destinará 800 millóns de euros anuais para facer da comunidade o mellor lugar para as familias. Logo do Consello da Xunta, onde se aprobou o texto definitivo que será remitido ao Parlamento, Feijóo aseverou que esta lei é produto dun proceso de reflexión e diálogo e suporá un marco para as iniciativas demográficas que o Goberno galego, as demais administracións públicas e os axentes privados deberán seguir levando a cabo nesta década. Logo de incidir en que o obxectivo fundamental é que para todas as familias que queren ter fillos en Galicia, iso non sexa un problema económico nin laboral. O titular da Xunta precisou que a nova norma ordena e dá coherencia ás medidas de impulso demográfico que xa se están a poñer en práctica e as que se introducirán nos vindeiros anos. Finalmente, o tema central do Consello foi a aprobación do proxecto de lei de impulso demográfico que remitimos ao Parlamento de forma inmediata. Galicia se convirte así na primeira comunidade autónoma de España e unha das poucas rexións europeas que ten por normativa un marco legal onde as administracións públicas, a sociedade civil, as empresas, podemos comportarnos para intentar disminuir o impacto do descenso da demografía en Europa, no que a nos atinxe en Galicia. Ordena e dá coherencia ás medidas de impulso demográfico que estuvemos adxudicando e executando nos últimos anos e tamén nos concreta un investimento anual entre todos os departamentos da comunidade autónoma e todas as seccións presupuestarias que abrangue uns 800 millóns de euros ao ano que ten un impacto directo e indirecto na política demográfica na comunidade autónoma. O presidente do Goberno galego destacou ademais tras o Consello que a Xunta impulsará 3 programas que suman un investimento de 16 millóns de euros para favorecer que os concellos poidan contratar este ano a máis de 1.800 persoas desempregadas. A vindeira semana publicaránse no Diario Oficial de Galicia estas convocatorias correspondentes a persoas perceptoras de risga, a prol rural e persoas desempregadas para o desenvolvemento de obras e servizos de interese xeral e social. 3 novos programas en materia de emprego. 16 millóns de euros desbloqueamos para activar a contratación de 1.800 desempregados a través dos concellos galegos. A Xunta de Galicia transfire aos concellos da comunidade autónoma 16 millóns de euros para que estos sexan os que seleccionen persoas que van a traballar, xa sexan perceptoras de risga, xa sexan persoas que van a traballar na eliminación e na limpeza das franxas secundarias pegadas aos núcleos rurais, o programa APROL rural, e tamén persoas desempregadas para servizos ou obras que necesiten os concellos que sexan de interés xeral. En total, 16 millóns de euros, 1.800 desempregados. Por último, Feijóo adiantou os datos turísticos rexistrados na nosa comunidade o pasado ano. Son os mellores da historia, dixo, con récord de pernoitas preto de 11 millóns e case 5,1 millóns. Acabamos de coñecer os datos globais do sector turístico de Galicia ano 2019. Esos datos acreditan, unha vez pechado o mes de decembro, que Galicia é máis competitiva que nunca no que o turismo se refire, porque estamos apostando pola calidade e os turistas, os viaxeiros que veñen a Galicia son coñecedores e prescriptores da referida calidade. A folla de ruta que deseñamos en estreita colaboración co clúster do turismo está a funcionar e estes datos así o acreditan. Temos récord na historia da comunidade autónoma de número de pernoitas dos turistas en Galicia.